Maio é o mes de celebración, pero organizar unha primeira comuñón require meses de preparación. Sábeno ben nesta tenda de moda especializada. Por 200 euros é posible vestir de primeira comuñón e a opción máis económica. Hai nas máis caras, tanto para a nena. Este que ten o seu encaixe nas mangas, na espalda, con color. Estes tamén, suelen andar sobre 400 euros, 450. Como para neno. Ten a súa chaqueta, chaleco, corbata, camisa, o traxe completo. Suele andar sobre 400, 500, tamén depende do modelo. A medida que se suman complementos e accesorios, o custo pode subir ata 300 euros máis. Outros gastos son as reportaxes fotográficas ou de vídeo. As comunións van desde 300 euros hasta 1.300, ponte, sabes? Todo depende se é solo fotografía e vídeo. Básicamente, despois o que pagas os acabados. Hai moita xente que solo contrata archivos, hai xente que fai álbumes digitais, que son a maioría de hoxe en día. Un traballo que precisa tempo de preparación e que pode combinar sesións de estudio, cerimonia ou exteriores. Antes da comunión se soe facer o que é o previo de estudio, a veces o exterior tamén, outras veces se fai despois por o tema se manchan e demais. Entonces aí sería o previo no estudio, o día da ceremonia en sí, que xa é a ceremonia en sí, fotos de familia, a veces se vai ao banquete e se fai a mesa dulce cos amiguitos e tal, e cando remata a comunión se fan os exteriores. A partida de maior gasto a que teñen que facer fronte as familias é o banquete. As cifras oscilan. Todo depende do número de convidados e do menú escollido. Xeralmente un precio así máis ou menos medio pode rondar os 45 euros, por exemplo, 45,50. Despois, se xa queres máis extras, pois van máis para arriba. Ese precio incluye todo, non só a comida, sino o feito de poder estar disfrutando tamén do sitio e da zona. A máis dos salóns, este restaurante situado no concello de Frades dispón de xardín e parque que se habilita con xogos e atraccións, dignos que unha modalidade que permite poder aforrar as familias e a das comuñóns conxuntas. De feito, non fai moito tempo, xa falo do ano pasado, pero se xuntaron 4 familias, se fixo... Ao ser máis familias, pois había máis presuposto para eso, englobaron moitas máis cousas. En España, de media, o desembolso mínimo que ten que realizar unha familia por comuñón é de 3.200 euros. Son datos da Asociación Española de Consumidores. No outro extremo, esta asociación sitúa un máximo de gasto en preto dos 16.000 euros para unha celebración de 50 persoas. Para as familias, segue a ser un día especial. A ver, todos miramos a economía, evidentemente, pero o neno ou a nena, os papás polo general, non suelen escatimar, porque é unha vez na vida, a comunión sí que non se repite máis, entonces, sí que miran un poquinho o económico, pero polo general sempre o que o neno ou a nena queira. Pode que así sexa a hora de escoller traxe vestido, pero a maior contía de gastos forma parte dunha decisión que se toma en familia.